a Cinvigo, a terceira edición de Ciencia na Rúa. Nesta edición contamos, como podedes ver xusto detrás, con 70 stands onde participan máis de 250 alumnos e alumnas de secundaria de máis de 30 colexios de toda Galicia. Este ano, en Cienceando, vamos a ter diferentes actividades vinculadas ca historia da ciencia. Contamos cunha carpa para obradoiros infantís e, ademais, temos a xincana Cinvigo Halls. O Cinvigo é un evento organizado polo Cinvio, o Centro de Investigación en Nanomateriais e Biomedicina da Universidade de Vigo. O que quere conseguir o Cinvigo é fomentar as vocacións científicas e conseguir que toda a cidade sinta, respire e viva a ciencia dunha maneira divertida, simpática e que o pase moi ben. O noso proxecto vai sobre unha impresión fotográfica. Yo animaría a otros colegios a venir aquí porque es una forma de estar con otros colegios, compartir momentos con tus compañeros. Nuestro proyecto va a ir de un boneco que amosa cómo responde o cerebro a una estimulación e provoca unha reacción. Eu animo aos rapaces a que veñen ao Cinvigo porque é unha experiencia única, o Minuto de Ouro é moi interesante. Vamos a falar sobre a acidificación dos océanos, que é unha consecuencia directa da contaminación da atmosfera. Pois o máis divertido para nós é sobre todo explicarle a nenos pequenos do que va o noso proxecto. O nivel da rapazada non deixa de sorprendernos. Cada vez os proxectos son máis ambiciosos. Vemos incluso centros que están repetindo experiencias. Bueno, a mí Cinvigo me parece maravilloso. A verdad que as feiras científicas é unha gran oportunidade para que os nenos saian das aulas. O sitio é inmellorable, a organización é perfecta. E, bueno, se temos sorte como hoxe, un día maravilloso. É importante estar aquí en Cinvigo porque así poden desarrollar habilidades sociais cas que poden falar con outros rapaces da súa mesma idade, incluso con persoas maiores. Al público le gustó mucho nuestra presentación porque lo hicimos así, creo que con dinamismo y con energía. A experiencia foi moi boa, coñecemos a moita xente, fixemos un montón de amigos e pasámoslo moi ben, a xente foi moi amable e eu penso que é moi boa experiencia de vir a Cinvigo. Eu creo que a experiencia é increíble porque pasas moi ben e aprendes un montón de cousas novas que non coñecías antes do congreso. O noso proxecto consistía na detección de microplásticos en auga da nosa contorna. Levamos moito tempo facendo o proxecto, leva moito esforzo. Xa é o segundo ano que estamos aquí. Eu creo que a experiencia do ano pasado axudounos moito a saber como presentar e interactuar con a xente, que ao final é o que contan estes eventos. Animo a xente que veña a participar porque é unha experiencia moi divertida, aprendemos a traballar en grupo, é moi guai.